As novas luminarias LED que se están a instalar na parroquia de Castrelo, en Cambados, permitirán un aforro enerxético de 12.000 euros ao ano no consumo da luz. Temos unhas luminarias moi antigas, moitas son de 150 vatios e 250 vatios, e o que se trata é un proxecto de eficiencia enerxética, de optimización do consumo de electricidade, e queremos pasar desos 250 vatios a unha luminaria LED de 60 vatios. Este cambio de 150 luminarias na recta de Castrelo con cargo ao Plan Concellos da Deputación de Pontevedra e cun custe de 32.000 euros recóllese dentro do Plan de Optimización Enerxética 2015-2019. Vos sabedes, no mes de febreiro pasado habíamos presentado o Plan Enerxético 2015-2019. Nese plan xa habíamos anunciado que a finais deste ano estaríamos aforrando en torno a 100.000 euros anuales respecto ao 2015. E, eu creo que con esta inversión, e aquí está Antonio Capelo, que é o asesor enerxético do Concello de Cambados, eu creo que xa podemos adelantar que esas previsións que habíamos anunciado se van a cumplir. O edil de Obras xa anunciou que a seguinte zona de actuación será a Avenida de Vilariño para acadar unha reducción do 30% en 2019. Co cambio das luminarias, o Concello de Cambados espera reducir o consumo da factura eléctrica en 100.000 euros menos ao ano con respecto aos consumos de 2015.